pensa vostede que é o culpable da situación que vive o Deportivo e que está a vivir tal vez nos últimos tempos a prensa, o presidente, o adestrador, os xogadores, quen? Eu creo que a prensa e sobre todo a de Madrid, que lle interesa desestabilizar porque, vamos, está claro, non? Marca vende para Madrid, non? Máis que para aquí. O público e a prensa. Eu penso mesmo, eu penso que a prensa é moi responsable e aparte o público porque deixáronse levar moito pola prensa. A culpa non é de ninguén, é a culpa de que vai o Madrid a 5 puntos e a xente se puso un pouco nerviosa, pero eu creo que vamos a salir desta, pero ben, ademais. Eu penso que a maior culpa ten os xogadores, porque debense de mentalizar que temos equipo para estar arriba e deben de xogar dunha maneira máis ofensiva, non tan defensiva, porque tanto en Gijón como en Barcelona co Español xogou dunha maneira moi defensiva e deben de xogar máis o ataque e así meter máis goles e sacar máis puntos para gañar a Liga. El Deportivo non ten ningún problema, que yo sepa, vamos. Cal é a súa opinión en torno ao que ven pasando últimamente no Deportivo? Quen é o responsable de que se deteriorara un tanto a situación nos últimos meses? O responsable é a afición, que pensa que o Deportivo ten que ser primeiro, ten que chegar sempre a campeón de Liga e hai que conformarse con un ano estar na UEFA, outro ano aspirar a segundo e que fai un penalti vez en cando yo. Seguramente a prensa e intereses que presionan para distorsionar a situación, pero nada máis. Supoño que no fondo non hai nada. La culpa de todo lo tiene la prensa de Madrid, Marca, AS, y lo peor es la gente de La Coruña que compra esa prensa. Lo único que está en nuestra mano es no comprar la prensa y comprar, si tienes algo que decir o enterarte, cómprate la prensa de La Coruña, el Ideal Gallego, La Voz de Galicia, lo que sea. Eu creo que máis ben non hai problemas aquí no Deportivo. A lo mejor desencadeouse ao mellor pola prensa, polas declaracións do corresponsal do Marca, pero eu penso que no interior do Deportivo non hai ningún problema.